Boas noites, presentación do proxecto Docentia. Agora estou nese momento que digo, quen me mandaría a min? Pero bueno, xa que estou, pois agora vou presentar. Normalmente, boas noites aos que estás saudando aí. Normalmente, decidesme que bueno, que os vídeos que son moi claros, que me explico ben, está mal que o diga eu, pero decidesme vos tamén, así que penso que nada mellor que empezar presentando que a docencia con un vídeo que xa vai resolver todas as dúbidas dos que teñades aínda algunha dúbida, que supoño que verá moita xente que xa é consciente, incluso xa topou a páxina porque era moi fácil atopala. Pero bueno, nada, deixo vos co vídeo e despois lóxicamente pois irei explicando cada cousa máis detidamente porque son, xa veredes agora no vídeo, pois unhas cantas cousas, vale? Así que nada, docencia é isto que ides ver a continuación. Bueno, desvelado xa, Docentia pois son varias cousas. Primeiro nace como un xornal colaborativo para que todas as persoas que xades mestres, profesores, docentes en Galicia teñades un espazo para compartir o que vos queirades, é dicir, Docentia está aberto ao que vos desexades, vale? E despois, a parte, Docentia, ao final, ou máis ben ao principio, ten tamén esa parte de IA da inteligencia artificial pois aplicada ao ensino, vale? Entón, que vou facer neste directo? Pois, en primeiro lugar, explicar, pois bueno, como é visualmente Docentia, que xa puidastes ver aí algo, explicar, bueno, as posibilidades que tedes as persoas docentes para participar e facervos autores ou autoras en Docentia. E despois pois tamén vou explicar pois un pouco iso da inteligencia artificial aplicado ao ensino, que, bueno, despois xa explicarei, pero digamos que se fai o que se pode, tendo en conta os recursos que hai, vale? Entón, bueno, empezando polo xornal, eu penso que a páxina web a estas alturas xa todo o mundo sabe cal é, docentia.gal. Deixade de pechar este aviso que me sai aquí, vale? E bueno, esta é a interfaz visual de Docentia, vale? Todos os artigos que hai ata agora, vale, escribinos eu, lóxicamente, porque aínda isto non estaba presentado ni nada, entón lóxicamente o único autor de momento son eu, vale? No menú pois hai acceso a todas as categorías que xa digo, agora hai unhas categorías que son as que estás vendo aí nas vosas pantallas, por exemplo, ensino, oposición, sustitucións, prazos, legislación, porque están relacionados cos artigos que eu escribín e que eu mesmo categoricei, lóxicamente, pero se alguén quere facer, eu que sei, un artigo, imaginados, non sei, hoxe mesmo falando cunha persoa que xa lle expliquei isto e que igual estaba interesado en escribir cousas sobre non me acordo agora se era, bueno, experiencias no exterior ou Erasmus ou non sei que me dicía, pois aquí está o vosso espazo para que vos poidades escribir
o que queirades, vale? Hai unha serie de compromisos por parte de quen sexa autor, hai dúas formas de colaborar, pero bueno, de todo isto vou ir falando pouco a pouco. Xa digo, as categorías que están agora mesmo visibles, que son estas, é simplemente porque os artigos que hai a día de hoxe é sobre isto. Non quer isto dicir que non poida haber artigos sobre outros temas que non sexan estes que están aquí, vale? Quero que isto quede claro, é dicir, podedes escribir do que vos queirades, vale? Sobre tics, sobre imaginadvos que tedes un recurso ou incluso falar do voso libro de calquera cousa con tal de que teña relación co ensino, vale? Calquera cousa que teña relación co ensino. Por exemplo, moitas veces que me contactades persoas para que eu nas redes de Profesorado Galicia, bueno, xa sabedes, Facebook, Instagram, Telegram, etc, Discord, que publique calquera cousa. Agora xa non me des ter que preguntar nada nin dicirme, Pablo, podes nos promocionar isto? Non, agora xa directamente ti vaste a docencia, ti escribes o que ti queiras e ao publicalo en docencia garánteche que se publica no Facebook de Profesorado de Galicia, no Discord, en Telegram e en todos os sitios que vou dicir a continuación cando avance un pouco máis, vale? Pero en principio quería aclarar isto, vale? Que as categorías que hai agora mesmo son só en base aos artigos que hai, é dicir, podedes escribir e aquí ten cabida calquera cousa que teña relación ou que sexades capaces de relacionala co ensino. Unha persoa outro día dicíame, podo facer, por exemplo, un artigo sobre os coches eléctricos relacionados con que o seu uso pode aforrar X cartos aos docentes? Pois claro que sí, o sea, con que o relacionedes de alguna maneira que a docencia, a min dame igual, é motivo suficiente para que este aquí publicado xa. Vale? Despois, sección de autoras, vale? Aquí tedes acceso ás nosas autoras, vale? Despois digo o proceso para unirse, vale? Pero na sección das nosas autoras, pois o que ides ter é isto, vale? Agora, lóxicamente, se pulsades en descubre as nosas autoras, pois só estou eu, porque estou presentando isto hoxe, vale? Entón é normal que só este eu, vale? Pero aquí podría aparecer o voso nome, como vos explico aquí, vale? E tamén poderíades, por exemplo, imaginadvos que tedes unha páxina de máis recursos para docentes. Aquí, por exemplo, eu no meu nome se pulso, pois lévame á miña páxina web. Vos aquí poderíades ter pois a vosa páxina web, a vosa ligazón ás vosas redes sociais, o que vos queirades, vale? E despois aquí, pois as persoas terían acceso pois a ver directamente todos os vosos artigos publicados pois na páxina web de docencia, vale? Aquí, como vedes, pois teño un erro. Teño que corrixir esa ligazón porque non leva aos meus artigos, vale? Pero, bueno, isto é un erro que é fácil de corrixir, vale? Despois, máis cousas. Para unirse á docencia, é dicir, alguén que quere escribir, tedes información tanto aquí, en Infórmate, vale? Que vos vai sair o mesmo que se publicades, pois aquí en Autoras e en Únete, vale? Vai vos sair esta información, vale? Entón, resumindo, hai dúas maneiras de colaborar. A primeira é colaborar como autor ou autora, vale? Se colaborades como autor ou autora, ides ter aquí o voso oco, vale? Vai aparecer o voso nome, a ligazón aos vosos artigos, a ligazón á páxina que vos queirades, é unha pequena biografía coa vosa foto, vale? Ben, máis cousas. Xa digo, dúas formas de colaborar, pero só na primeira é como apareceredes aí, vale? Senón, se é a segunda forma de colaborar, que é a colaboración puntual, desa forma, pois non apareceredes aí, vale? Diferenzas, pois a colaboración como autor ten unha serie de compromisos e unha serie de accións que vos tedes que facer para poder escribir, vale? Porque eu, a quen sexa autor, voulle habilitar a posibilidade de entrar, digamos, nun editor para que poidades escribir e publicar a noticia, vale? Entón, se alguén quere colaborar como autor, primeiro, o que tens que facer é o que di aquí, vale? Seguir estes pasos. Para crear o teu perfil de autor ou autora e comezar a escribir artigos, precisamos a seguinte información, é dicir, necesito que me facilitedes o voso nome e apelidos para poñervos na páxina de autores e autoras, o voso enderezo electrónico por se me teño que comunicar por algún motivo con vos, ou dicirvos, pois este artigo pois non vale, ou este artigo está moi ben, o que sexa. Unha fotografía actual vosa, a rede social ou páxina web propia a que queredes que enlace o voso espazo na sección de autoras ou autores. É unha biografía breve, pequeniña, para poñer aí no espazo este que víades aquí de antes, vale? Para poñer aquí.
Esa información tedesma que enviar por correo electrónico a docencia@profesoradogalicia.com, vale? E unha vez que reciba estes datos, o que fago é crearvos o perfil, digamos, no escritorio onde ides ter que escribir os artigos, vale? Unha vez que vos cree ese perfil, vai vos chegar ao voso correo electrónico un correo electrónico tamén, vale? En ese correo electrónico ides ter que establecer contrasinal, vale? É o que vos explico aquí. Unha vez que creemos o teu perfil, recibirás unha mensaxe electrónica no enderezo facilitado que incluirá unha ligazón para establecer o teu contrasinal. Revisad a carpeta spam, porque tenme pasado nas probas que algunha vez acaboume na carpeta de spam, vale? É dicir, se vos me mandades o correo, eu automáticamente rexistrovos e vos poderedes acceder unha vez que recibades ese correo, que xa vos digo, pode acabarvos na carpeta de spam, vale? Entón, unha vez que tes xa contrasinal e co correo que facilitaches vas poder entrar, tes que irte a esta páxina web de aquí, vale? Esta páxina web que é o escritorio de WordPress, vale? Se entrades aquí, vou entrar con esta conta. Ai Dios, ahora mismo non sei se é esta ou esta, creo que é esta. Vale, vos ides entrar aquí, vale? E ides ver simplemente isto. Entradas, comentarios, proxectos, perfil e ferramentas, vale? Aquí en perfil, o ideal é que, xa vos explicarei como se alguén non dá, que sigades as instruccións que vos van aparecer aquí para poder ter aquí tamén a vosa foto cando publicades un artigo e podes ir a vosa foto nas vosas publicacións, como ides ver a continuación que vos ensino, vale? E xa digo, para escribir sería ir aquí onde di entradas, e aquí vedes todas as entradas que hai publicadas ahora mesmo en Docentia, e para escribir vos o voso artigo sería tan sinxelo como pulsar aquí, escribir artigo novo, e aquí, pois, escribides o voso artigo, vale? Sería aquí arriba, vale? Este plugin seguramente o quite para que vos sexa máis fácil, pero bueno, sería facer isto que acabo de facer eu, vale? Quitar isto de aquí, isto, para que non vos moleste. E nada, o título do artigo é aquí o texto. Aquí ides poder ligar a outras ligazóns as que vos queirades, ides poder subir imaxes, ides poder facer o que vos dé a gana, vale? Igual require un pouco de práctica para que non se manexe neste tipo de editores, pero é editor de WordPress que é bastante usado e que, bueno, non é complicado, vale? Aquí xo explico tamén, vale? Aquí xa explico, vale, no menú facer clic en entradas, engadir un artigo novo, escribir o título e o texto do artigo, e xa digo que opcionalmente podedes indicar vosas categorías, etiquetas, etc, pero tampouco é necesario, incluso non é necesario tampouco que subades unha foto que vai ser a foto do artigo principal, vale? Se non queredes escribir só o artigo, eu xa me ocuparía de buscar unha imaxe para ese artigo, e se queredes subila, teríades que subila vos, que tamén pode... bueno, creo que non podedes, a ver, deixa ver. No caso de que non incluías algunha imaxe que ilustre o artigo, o docente escollerá unha imaxe como destacada. É dicir, se non incluídes ninguna imaxe no vosso artigo, eu poño unha imaxe, vale? E despois dadeslle en publicar, que aparecía arriba á dereita, vale? Ali arriba á dereita, dabaslle a publicar, e iso vai quedar como nun borrador, que eu revisaría, o sea, non vou revisar contido, nin vou modificar nada, simplemente a revisión é categorizar, poñer etiquetas, é dicir, para que sexa máis fácil de atopar en internet, e darlle a publicar, vale? Sen nada máis. Hai unha serie, lóxicamente, de compromisos para as persoas que o tedes por esta forma de colaborar, que é de colaborar como autor, vale? Xa digo, hai a colaboración puntual, que igual é máis sinxelo, pero se decidides ser autores ou autoras, como vos digo, hai unha serie de compromisos que ides ter vos e outros que vai ter Docentia, que veño sendo eu, vale? Compromisos aos autores, ofrecer contidos orixinais de calidade e pertinentes coa temática de Docentia, que xa vos lo dixen ao principio, asegurando a súa relevancia e interese para a comunidade educativa. Publicar un mínimo de 5 artigos ao ano. Sinceramente, se alguén no chat agora me di 5 son moitos, eu penso que 5 son ben poucos. De feito, tiña posto en principio 10 artigos ao ano, pero pensei, bueno, mira, isto ten que ser para quen queira colaborar como un hobby, ou se alguén o quere tomar como algo máis profesional, pois é problema del. Pero como sería un hobby, pois considerei que de 5 artigos ao ano, que é máis ou menos un cada 2 meses do tempo sin contar o verán, pois pensei que serían suficientes, vale? Despois, se alguén non chega a publicar 5 artigos nun ano e se converteu en autor e ten a súa fotito aí e tal, e chega o ano e non publicou os 5 artigos, pois, lóxicamente, o que farei será eliminar o seu perfil de aí e, lóxicamente, os seus artigos non, a non ser
que esta persoa me pida que os quite, que entón quito sen problema, vale? Pero digamos que ter a túa fotito aí coa túa biografía, enlace a túa rede social ou a túa páxina web ou o que ti queiras, ese privilexio, pois require do compromiso de escribir 5 artigos ao largo dun ano, en 365 días. Eu xa digo, non sei que vos parece, non sei se vos parece moito ou pouco, eu penso que está bastante ben, vale? Os artigos deben estar escritos en lingua galega e ser inéditos, vale? Ser inéditos é que non me vale que estean na túa páxina web e despois pretendas publicalos aquí, vale? Tenen que ser inéditos, todo o mundo sabe que é algo inédito, non? Creo. Non se aceptarán artigos que xa foran publicadas noutras plataformas ou que estean a ser considerados para publicación noutras fontes. Seguir a docencia, outro compromiso e último dos autores e autores, sería seguir a docencia nas redes sociais, que tamén temos redes sociais, despois falarei delas, deben estar, e promover os artigos publicados nas redes sociais e canles de comunicación propios, contribuindo así á difusión da plataforma e ao seu alcance. É dicir, non quere dicir isto que teñas o compromiso de replicar nas túas redes sociais todos os artigos de docencia, non, os teus, que me parece algo lógico, é dicir, joder, escribo aquí, pois polo menos nas miñas redes sociais, pois poño a ligazón para que a xente saiba que escribí, non, eu creo que lle interesa a calquera que escriba aquí. Compromisos de docencia, bueno, eu penso que isto é o que entendo que máis lle gustará a xente, vale? Todos os artigos que se publiquen en docencia vanse publicar no Facebook de Profesorado de Galicia, máis de 20.000 docentes, no Telegram de Profesorado de Galicia, máis de creo que 7.000 docentes, falta pouco por 7.000. Discord, a día de hoxe máis de 18.000 docentes e medrando de forma increíble, aínda que vou vos contar un secreto, estábamos chegando a 18.500 membros en Discord e agora estamos outra vez intentando chegar a 18.500 porque Discord aí fixo un borrado de contas que non se usan, porque Discord, se non usas a conta durante, creo que X meses, non sei cantos meses son, borracha a conta. Entón perdimos como entre 800 e 1.000 usuarios, pero aínda así, a día de hoxe hai sobre creo que 18.000 docentes en Discord, pois os que tamén lles chegarían as vosas publicacións, vale? Ademais, en Discord creei unha canle específica de docencia onde se van ir publicando todos os artigos publicados en docencia e a xente ten a posibilidade como de unha notificación máis de activar as notificacións de docencia que chegue unha mensaxe ao móvil cando se publica algo. Por certo, sen aínda publicar isto sen facelo público nada, xa hai xente que activou as notificacións de docencia, vale? Despois tamén, docencia vai ter un boletín, vale, que se enviará, a miña intención é, como moito, unha vez ao mes, vale, será tamén para non cansar a xente. Despois ensino vos aí a posibilidade de suscribirse ao boletín. E tamén se vai enviar nunha canle de WhatsApp de recente creación tamén, que a creei cando o Telegram fallaba, se lembrades, entón vou aproveitala para isto. Aí hai 1.000 e pico persoas xa tamén, vale? Segunda forma de colaborar, colaboracións puntuais, é dicir, se alguén non lle dá a gana de unirse como autor, que para min, sinceramente, unirse como autor é o recomendable, porque, a ver, comprometes a escribir 5 artigos, pero se non escribes os 5 nun ano, o único que che vai pasar é que desaparece a túa foto da sección de autores e autoras, vale? Nada máis. Entón, son consciente de que haberá xente que igual pode usar isto como unha trampa, é dicir, pois eu suscribime como autor aínda que só quero publicar unha cousa, pero bueno, eu confío en vos e que, bueno, sexade responsable no uso de docencia, se é que finalmente decides usalo, porque tamén pode ser que isto teña que pechalo dentro dun mes, todo pode ser. Vale, a colaboración puntual en que consiste? Pois é tan sinxelo como enviar o teu artigo co teu título ao correo docencia@profesoradogalicia.com, vale? Desventaxas con respecto a outra. Docencia non ten ningún compromiso con ese tipo de artigos. É dicir, non teño por que, podo facelo, pero non teño por que publicalo en ningún lado, vale? Xo di aí, a colaboración puntual non implica ningún compromiso por parte de docencia, é dicir, pode que só este aí, ou que se considere relevante e que o comparte igual nas redes sociais, vale? Podría pasar calquera das dúas cousas.
Aquí o único que tens que facer, xa digo, é un título, un artigo, enviálo por correo, eu xa me encargo de buscarle unha foto, de etiquetalo, de categorizalo, de todo, vale? Outro inconveniente desta opción de colaboración, que o voso nome vai aparecer ao final do artigo e non como se fose un autor de docencia, porque será docencia que no publique, vale? Para que vos dedes conta, o sea, cando alguén publica algo, vale, por exemplo, eu publiquei este artigo de aquí, vale, criticando un pouco que a Consellería deixou de chamar mañá, ou vai deixar de chamar mañá venres 7, vale? Entón, se ti colaboras como autor, aquí vai aparecer isto, vale? A túa fotito, o teu nome, a data, a imaxe e o texto, vale? Se non colaboras como autor e o fas puntualmente enviando un correo electrónico, aquí vai aparecer o logo de docencia, que é isto de aquí, e vai aparecer, pois, docencia, a data, e o voso nome aparecería aquí abaixo, vale? En principio non teño pensado aceptar artigos anónimos, vale? Podedes facer preguntas, que por iso hai que preguntar Rebeca, hai uns temas pechados a tratar en docencia. Xo dixen un principio, liñas temáticas, non hai absolutamente ninguna. De feito, expliquei ao principio, Rebeca, entendo que che cacho un pouco tarde, tampouco pasa nada, que agora mesmo hai aquí unha serie de categorías, vale? E estas categorías simplemente responden a temática dos artigos que xa hai en docencia, vale? Porque non quería empezar docencia con só esta publicación, vale? Quería empezala con máis, por eso hai unhas cantas máis, vale? Entón, estas categorías correspóndense pois cos artigos que xa hai, pero se ti escribes sobre outra cousa e eu decido poñelo noutra categoría, pois aquí aparecerá unha categoría nova, entón non hai ningún límite de temática ni nada. Incluso cheguei a dicir que imagínate que ti queres facer un artigo sobre como un docente pode forrar con un coche eléctrico, pero realmente o teu artigo é sobre o coche eléctrico, mentres mo relaciones ca docencia, pois a mí dame igual, vale? É dicir, isto é para a comunidade educativa, para os docentes, para que vos escribades o que vos queirades. Iso sí, que teñe que ver ca docencia, vale? Pero non está pechado a estas categorías que aparecen aquí. Vale. Entón, outra opción que xa falei un pouco é a do boletín, vale? Aquí podedes poñer o voso nome ou correo e suscribirvos para que vos chegue como moito unha mensaxe ao mes, non penso mandar máis, non quero matarme tampouco, traballando aquí de balde, entón, bueno, igual debería telo dito desde o principio, docencia é un proxecto que nin vai cobrar de ningún lado, nin vai pagar, vale? Isto é un proxecto colaborativo, vale? É dicir, eu poño a vosso dispor as miñas redes sociais para quen escriba en docencia, pero nin teño capacidade para pagar, nin vou sacar ningún beneficio, non vou poñer publicidade na web, nin vou poñer nada de nada, vale? Vai ser sempre así de clara visualmente, como estás vendo agora, que a min é, sinceramente, o que me gusta, é o que eu penso que o pode diferenciar de outras cousas que hai por aí adiante, vale? Que están todas cheas de publicidade de Google por todos os putos lados. Bueno, isto non vai ser así. Vale, despois, para quen queira unirse a colaborar e tal, recomendo vos que leades todo isto de sobre nós, ou dos autores e autoras que xa vos ensinei, vale? As preguntas frecuentes, os termos e condicións, políticas de privacidade, se tes algunha dúbida, pois enviadesme un correo, vale? Docencia, como dixen antes, tamén ten redes sociais, vale? Por se queredes seguir xa a docencia aí, está xa nas redes sociais, en Facebook, pois somos docencia, vale? Xa como vedes xa hai cousas publicadas porque estiven probando, vale? Estamos tamén en Twitter, o usuario é docencia_gal. Estamos tamén en Instagram, vale? Aquí xa vedes que xa hai 13 seguidores e seguidoras sin aínda publicalo, que está moi ben. Aquí o usuario é docencia.gal. E despois a canle de WhatsApp, vale? Que non vos vou poder ensinar porque non teño no ordenador o rollo, vale? Pero bueno, é unha canle de WhatsApp onde chegará a información, igual que chega en Telegram, por exemplo. E despois, pois, se alguén quere seguilo en RSS, pois sería copiar aquí o código de RSS, vale? Este de aquí. Vale, isto é docencia, aparte o buscador este, pois que che busca os contidos da web, vale?
creo que non me olvido nada máis, aparte da sección de inteligencia artificial, que entendo que pode haber críticas con esta sección, pero vou dicir o mesmo que dixen cando había xente que me criticaba ou que me criticou por facer en Discord un servidor para profesorado, porque me dicían que Discord era algo para xogar, para gamers, para xogos de ordenador, non sei que. Entón eu sempre dicía, e sigo dicindo o mesmo, efectivamente, Discord é unha aplicación pensada para xogos de ordenador, vale? Pero eu busqueille unha utilidade docente, diño unha utilidade docente, e creo que non saiu tan mal. Creo, Inteligencia artificial, haberá quen, como a min, admito, hai un mes, a min falábanme de inteligencia artificial e dicía eso nada, eso vai quedar en nada. Bueno, incluso dicía, iso é todo conta mentiras, eso está vale. Entón entendo todo ese tipo de cuestións, pero a todos eses que pensades como a min hai un mes, o que vos recomendo é que, aínda que sexa só cos recursos de inteligencia artificial que ides ver a continuación, que probedes, e se vos gusta, pois que valoredes o que acabei facendo eu, que é incluso pagando pola versión Plus de ChatGPT, vale? Agora, cando vai facendo probas explicando o de inteligencia artificial, os recursos que pode haber e todo iso, xa vos comentarei pois que, bueno, usando como ides usar a maioría de vos que estades vendo este vídeo, que ides ver en YouTube máis tarde, pois ides ter que ides probar como fixen eu no seu día, pois cunha conta gratuita, vale? Pero eu vendo todas as posibilidades, pois decidín pagar a conta, entón ides ver que eu podo facer cousas que vos non ides poder facer de momento, a non ser que paguedes o tema este da inteligencia artificial, que tampouco é tan caro, son 22 euros, creo que son o mes, vale? Entón, a inteligencia artificial chegou para quedarse? Xa sei que a miña opinión non importará a ninguén, pero eu, sinceramente, penso que sí. Incluso, falando con xente estes días, despois xa vos direi con quen concretamente, pero falando con xente estes días, chegamos á conclusión incluso de que, se lembrades cando chegou internet, vale, a sensación ao usar e probar a inteligencia artificial é unha cousa parecida a que podes ter se descubres o bon uso, vale, eu aquí vou falar de bon uso da inteligencia artificial aplicado ao ensino, vale? Aquí non vou falar de outras cousas que son consciente de que a xente pode pensar e que me poden criticar por iso, que estou ensinando algo que limita a creatividade, que che fai as cousas deberías facelas ti. A ver, iso xa o sei, vale? Pero iso tamén o facía Google no seu momento, vale? E no seu momento, se lembrades páxinas contra el Rincón del Vago, por exemplo, cantas críticas houve contra esa páxina, pero esa páxina seguiu existindo, penso que seguirá existindo a día de hoxe, e o que hai que facer aos rapaces é explicarlle, mira, isto está mal, pero é que isto que está mal pódese aplicar e traballar con el dun xeito pois que nos axude, que, bueno, vale. Como se chama a canle de WhatsApp? Podes chamar docencia. Non che sae nada. Bueno, pero vamos a ver, a canle de WhatsApp te dela fácil. Entrades no móvil en docencia.gal, vale, baixades aquí abaixo, pulsades no icono este e xa vos vai levar a canle. Chámase docencia, vale. Se houvese algún problema e non dades entrado, avisádeme, que igual é un problema meu de enlazar mal o rollo, pero bueno, aquí pon os datos, o canal, 1000 seguidores, docencia, xornal colaborativo de ensino, debería funcionar o enlace, vale. Entón iso, vou pasar a probar a inteligencia artificial. Eu xa digo, eu non confiaba tampouco moito en inteligencia artificial ata hai un mes, vale? O meu motivo era que eu xa probara hai uns meses, xa probara a ver se podía valer isto de inteligencia artificial, se me podía axudar a min en algo, ou sobre todo se vos podía axudar a vos. É dicir, eu xa probei no seu momento a chegarlle un documento en PDF a inteligencia artificial, facerlle preguntas sobre ese PDF, e vin que realmente non funcionaba moi allá, vale? Que inventaba moitas cousas, tal, pero
pouco despois de probar isto apareceron os famosos, bueno, igual aquí falo de cousas que aínda non coñecedes, pero bueno, os famosos GPTs se chaman, vale? Un GPT, digamos que é unha cousa, eu falo así porque aínda non teño moito, non vos creades que son un experto aquí en inteligencia artificial, ni moito menos, non? Entón é como unha cousa, como un asistente, o sea, ti podes crear a túa propia inteligencia artificial e ti podes nutrir do coñecemento que ti queiras a ese GPT e facerlle preguntas e podes comprobar que se equivoca podes corrixilo, é dicir, como comprenderedes, cando eu lle metín un PDF, imaginadvos, sobre o acordo de interinos, así a pelo, e lle fixen preguntas, pois bueno, respondíame barrabasadas que digo, mi madre, isto non vale para nada. Problema, que cando probei a entrenalo eu, vale, é dicirle, por exemplo, pois se che preguntan isto, ten en conta que isto cambiou non sei cando, entón agora vas ter que responder tal. Entón, dándolle instruccións dese tipo, a cousa mellora, vale? Entón, eu vou probar agora isto, aquí diante vosa, para que vexades como funciona, vale? Tamén, lóxicamente, é probable que teña erros, vale? De feito, ides ver que cando lle preguntades algo, sempre, ao final, di que se detectas un erro, por favor, envía un correo electrónico co erro a docente@profesoradogalicia.com porque todo iso se pode corrixir, vale? Entón, bueno, vou pasar xa esta sección porque será que máis aínda que para min o principal é a parte máis analóxica, vale? A parte de xornal colaborativo de ensino. Eu penso, non sei se alguén coñece ou se existiu algunha vez un xornal colaborativo de ensino, pero non sei se pode dicir que este é o primeiro xornal colaborativo de ensino. Ojalá poida dicilo, porque estaría ben que a ninguén se lle ocorrira nunca algo así. E, bueno, espero que, xa digo, que usedes, que vos registrades como autor ou autora, que leades aquí en autoras os compromisos que tedes ao publicar, os que teño eu con vos cando publicades tamén, que vexades que é fácil, que tedes cousas que contar e que queirades contalas aquí en Docentia, vale? Eu encantado de que a xente escriba. E se non, mentras teña forzas, pois eu seguirei escribindo, vale? Despois dicía alguén por aí, dicía, mete respeto non escribir ben. A ver, Laura, aquí ninguén che está pedindo escribir ben. Acabo de dicir, isto é un proxecto colaborativo. Cada un vai escribir do que queira. Como queira e sobre todo como poida. Naide che vai exixir nada. Xa dixen tamén, eu non penso mirar o contido dos artigos. Bastante traballo terei con cando publicades ir, categorizalo, poñerlle etiquetas, buscarlle unha imaxe se non lle puxastes imaxe. É dicir, a mí xa me vai chegar iso. Que te arriscas a que algún imbécil nalgúnha rede social onde publicamos isto diga calquera burrada? Sí, pero igual que me arrisco eu cando estou aquí en directo a que me entre un idiota aí no chat e me chame gilipollas. Vale, pero eu polo menos sei convivir con iso, teño recibido, non moitas, gracias a Dios, pero teño recibido comentarios de xente estúpida en YouTube e entreme por aquí a min e saeme polo outro lado, ademais ao momento. Vale, todo isto tamén se aprende, vas facendo callo. Ao principio afectábame máis, agora que me dá exactamente igual. Eu faigo o que quero. É igual como se alguén agora me di vaya mierda de proxecto colaborativo que presentaches. Bueno, pois vaya mierda sí, pero tamén me dixeches un día que disco era unha mierda e mira agora como estás nel. Vale, entón iso, confiade en vos mesmos e se que tedes ganas de escribir, ainda que pensades que non se vos dá ben, a base de practicar tamén se vos dá dar mellor. Vale, caben artigos de opinión, por suposto. Cabe de todo, é que non sei como dicilo. En Docentia cabe de todo. Cabe que pasaches un día malo no instituto e queres cargar contra X persoa e cargas. Eso sí, non poñes os datos porque entón non o vou publicar. Pero xa me entendes, vale? Que queres opinar sobre a mierda do sistema de chamamentos? Pois faz un artigo e aquí vas ter abertas as portas para criticar o sistema de chamamentos. Vale? Básicamente unha inteligencia artificial que eres entrenando. Pois sí, foi, sí, aproveitando, saber convivir con ela, non queda outra, efectivamente. Vale. Bueno, pois vou pasar xa aquí. Espero quedar ben agora e que non falle, porque, a ver, a inteligencia artificial últimamente está tendo como un auxe bastante importante. Entón, por exemplo, onte tivo unha caída, non funcionou en todo o día, entón espero que agora a mí me funcione, vale? Se non, probades vos bueno, é que aínda fixadevos que aínda me faltan palabras para referirme a isto. Probades vos estes recursos,
Falando de recursos, por exemplo, en docencia, volvo a docencia, se alguén ten, imaginádevos, Alberto Pombo se chama, o de... Aquí tamén se fala, que queres anunciar un proxecto que tes no teu centro, aquí tamén se fala, está aberto, que tes unha unidade didáctica que che mola mogollón e que che gustaría compartir con máis docentes, probablemente, a día de hoxe, se che pasou iso pola cabeza, joder, como me molaría que os meus compañeros docentes da miña especialidade coñeceran isto. Pois seguramente igual o publicabas nas túas redes sociais e non chegabas a moita xente, vale, seguramente. Ventaxa de escribilo aquí, que vas chegar ao profesorado galego, vale. Xa sabedes por qué, vale, nas miñas redes sociais, por sorte ou por desgracia, pois hai moito docente. Entón, como isto se vai publicar aí, pois poderás chegar, vale? Entón, fixaxe unha unidade didáctica sobre Luisa Villalta, e queres compartila, pois tes abertas as portas de docencia. Bueno, xa digo, non insisto máis nisto porque podes publicar o que vos queirades. Vos é un proxecto colaborativo, se ti te unes a docencia é teu. Non hai máis que explicar. Eu só coordinarei todo o que aí haxa, se é que hai algo. Non, en castelán non admito artigos en castelán, sinto moito. Vale? A lingua propia de docencia está nas preguntas frecuentes e nos termos e condicións é o galego. Sinto, vale? Se, de todos modos, podes escribir un castellano, un artigo en castellano, traducilo ao galego e enviálo aquí, que tampouco ten... Non vou descubrir eu aquí a pólvora por isto, non? Bueno, GPTs. Bueno, aquí vedes que, ademais de GPTs meus, hai xa de outra persona, porque esta sección de docencia que se chama... Deixademe salir de aquí, porque estou aquí coas sesións abertas en todos os lados. Entón, esperade. Docencia.gal, vale. A sección chámase Educa IA, vale? Educa IA, como forma parte dun proxecto colaborativo como a docencia, tamén é algo colaborativo, é dicir, se alguén fixo un GPT ou un recurso de inteligencia artificial, vale? Pode subilo aquí. Simplemente dadeslle aquí, vai vos aparecer este formulario, escribides quen fixo o GPT. O enderezo electrónico de quen o fixo, pois se teño que comunicarvos algo. O nome do GPT, a descripción do GPT e a ligazón do GPT. Por que necesito eses datos? Porque son os que veñen aquí. Nome do GPT, autor do GPT, descripción do GPT e ligazón ao GPT para probalo, vale? O GPT son asistentes, vale? Entón, vou empezar probando este de Rosalía, vale? Como vedes aquí hai, a día de hoxe, non sei se hai máis, se coñecedes máis ou alguén quere enviarme o que uso o formulario, vale? Pero aquí na miña páxina pois teño Luisa Villalta, Rosalía de Castro, traductora galego, ortografía galega, extraer o texto. Este creo que tamén vou probar. Vou probar este Rosalía de Castro, este extraer o texto, que son os dous de José Ramón Blanco Cabaleiro, a quen lle agradezo. Sinceramente, espero que estea vendo isto, porque ia estar hoxe aquí, pero ao final por problemas técnicos non puidemos estar os dous. Pero José Ramón Blanco Cabaleiro é a persoa que me axudou con isto dos GPTs e que me explicou pois, os primeiros pasos para poder entrenar e que saíse o que eu quixera, vale? E que me saíse, por exemplo, unha asesora de oposicións, unha asesora do CADP, unha asesora de permisos e licenzas, o acordo de interinos, as permutas provisionais, persoal suprimido desplazado, linguaxe inclusiva, vale? Sen a colaboración e a axuda de José Manuel Blanco Cableiro, pois seríame imposible ter feito todo isto, vale? Entón xa digo, el vai estar tamén, como hoxe non poidamos técnicamente estar aquí os dous, el vai estar aquí a principios do curso que ven, seguramente setembro, outubro, por aí, estará aquí para explicarvos, pois, como podedes usar esta inteligencia artificial nas vosas aulas sen morrer no intento, vale? Entón, xa digo, eu vou probar aquí tamén os seus GPTs, os seus asistentes, porque creo que ben o merecen, vale? Eu vou escoller dous, que son o de Rosalía, o de extraer o texto, pero podería escoller calquera outro, vale? E xa digo, vou probar, veña. Vamos probar o de Rosalía, vale? Bueno, aquí en principio, aquí xa vedes, fala con Rosalía. Activa o modo headset, bueno, isto é no móvil, vale? Porque ChatGPT ten unha aplicación de móvil tamén, entón se a descargades e accededes aquí desde o móvil e desde funcións que igual no ordenador pois non molan tanto, como que é que desde o móvil, vale, non vou mostrar aquí, eso deixo para que cando veña José Manuel aquí José Ramón aquí a esta canle, pois o faga el e o probe el, vale, pero podedes desde o móvil falar con Rosalía,
mandarlle audios e Rosalía vai vos contestar. Xa sei que igual parece así un pouco unha cousa un pouco rara, pero eu proveino e funciona. Iso sí, como o tema do galego a ChatGPT ainda lle costa un pouco, pois ides ver unha Rosalía con un pouco de acento portugués, vale? Pero bueno, ainda así. Entón nada, eu simplemente pois voulle facer unha serie de preguntas a Rosalía de Castro, pois voulle preguntar, por exemplo, bueno, primeiro vou dicir hola, ¿no? Que cando se empeza unha conversa, pois díselle hola. Entón nada, Rosalía dime que vos días, querido amigo, en que podo servirte hoxe. Entón, voulle preguntar, que tal estás? Agradecido polo interés, estou en paz, male as penurias que a vida me empuxo. A ledicia e a tristura son irmáns inseparables na miña existencia. Ti como te atopas? Vou poñer eu ben. Entón voulle poñer, quería saber como te sentías cando escribiches follas novas. E voulle complicar un pouco máis e voulle poñer, por certo, en que ano escribiches esa obra? Follas novas foi escrito no ano 1880, nunha época de moitas reflexións e fondas emocións. Sentíame envolta nunha mestura de dor e esperanza, cunha saudade infinita pola miña terra e pola xente humilde. As palabras fluían como ríos de sentimentos, tentando capturar a esencia da nosa Galicia cada... Bueno, non sei, estou lendo porque penso que non ides ver ben, pero se vedes, pois xa non leo tanto. Entón, pois vou dicir... Bueno, isto tería máis sentido desde o móvil, non? Que poderíades escoitar. Pero podría dicir, podías recitarme Adiós Ríos? Recito uns versos do meu poema Adiós Ríos, Adiós Fontes. E nada, aí vedes que está escribindo pois o poema. E o que vou facer agora, por exemplo, vou coller esta primeira estrofa e voulle dicir a Rosalía: poderías continuar esta estrofa esta estrofa, bueno, a ver que fai así. O que pasa que, claro, seguramente claro, sígueme o seu poema. Bueno, pero podría dicir, por exemplo, para que entendades, poderías continuar esta estrofa de outra forma que non sexa a original, vale? A ver, isto ten mogollón de aplicacións máis. É dicir, eu se quero podo lle dicir, por exemplo, faime unha serie de preguntas que che gustaría que che fixese un xornalista. A ver que fai. Aquí van algunhas preguntas que me gustaría recibir dun xornalista curioso pola miña obra vida. Que inspiracións atopaches na tua infancia en Santiago para escribir os teus poemas? Como influiu a tua relación con Manuel Murguía na tua carreira literaria? Que sentimento... Bueno, a min pareceme impresionante todo isto. É dicir, é traer a Rosalía ao século ao día de hoxe. Vale? Eu xa comentaba outro día cunha persoa falando disto de inteligencia artificial. Eu no ano 2017 fun cunha cousa que daquela se chamaba Plickers e Kahoot, esa segura que vos soa máis, que daquela non eran moi coñecidas, e decidín arriesgarme a ir á oposición con iso. Vale? Digo decidín arriesgarme porque no ano 2017 ir con iso era arriscado, porque podías atopar xente no tribunal que che dixese, madre mía, que coño me estás dicindo? E pasoume. Unha das persoas do meu tribunal era unha persoa bastante maior e non entendía, díxome, mira, eu, cando acabei de expoñer, díxome literalmente, mira, eu non sei como faz nas túas clases porque a min facer todo o que dixeches aquí levaríame 2 cursos. Pero ao momento, sin eu dicir nada, outra das persoas do tribunal dixo, buah, pois a min pareceme espectacular todo o que acaba de dicir para o alumnado, bueno. Entón, o que quero dicir con isto é que eu, a día de hoxe, eu plantome na oposición con isto. É que eu tería clarísimo, vamos, eu vou á oposición é unha das... A ver, non vou basear toda a miña oposición e exposición na inteligencia artificial, pero levar unha actividade de inteligencia artificial, aínda que seña só con capturas do que pode facer, bueno, eu clarísimo, vamos, eu levaría, eu. Pero, bueno, son así un pouco botado para diante nesas cousas, vale? É iso, cando veña José Ramón aquí explicará moito mellor isto, porque seguro que pode facer moitas cousas máis. Eu, lóxicamente,
coñezo mellor os meus chat GPTs, os que fixen eu, vale? E sei o que poden facer, vale? Aquí seguramente pode facer moitas máis cousas, vale? Pero, por curiosidade, vou vos ensinar tamén este que viades aquí, de extrae o texto. Porque isto pasoume hoxe unha cousa que foi moi curiosa. Vamos a ver, eu estaba no meu traballo, vale? Entón, tiña un texto que editei no ordenador, vale? Editei o texto, e fun tan inútil que o imprimín e pechei o documento sen guardar o que escribira. Entón, claro, o que me conservou no ordenador era a versión anterior. Entón, digamos que tiña a versión anterior no ordenador e en papel tiña unha folla que non tiña no ordenador. Por cousas da vida, resulta que fixe mal o documento que dille corrixir cousas, entón a opción que tiña pois era buscar en internet unha páxina que me extraese o texto, o sea, un rollo, perder tempo. Entón eu sabía que existía isto de José Ramón, que extraía o texto de calquera imaxe. Entón que fixen? Collín o texto ese, escaneino, e desde o ordenador subinho aquí, e ao momento extraeume o texto. Agora, claro, non sei se teño por aquí, porque preparei tanto isto do ChatGPT que xa vedes que non teño aquí nin siquiera unha triste imaxe da que pode extraer texto, pero bueno, vou na buscar. A ver onde tapei unha imaxe agora con texto. Xa momento, isto que é? Isto é unha imaxe, pero isto vai ser igual moi difícil. Bueno, vou probar con esta. Mira, teño aquí unha imaxe. Deixademe abrir outra vez porque vos perdín. Agora mesmo non sei onde me vades. Vale. Teño aquí unha imaxe que lle vou subir. Vou vos ensinar primeiro a imaxe, claro, porque vamos a ver, a imaxe é esta. É como un rollo do alumnado, de tutela, non sei que, asignatura do pai, debe ser algo para que o meu cativo vai de excursión, escaneado, vale? Entón, esta imaxe, o que vou facer vai ser subir ya aquí, cargar desde o ordenador, escritorio, eso estaba aquí. Entón, a ver, non se ve moi ben, sinceramente non sei se vai funcionar, é dicir, isto son cousas que se me está ocorrindo a min agora mesmo, o sea, non está preparado ni nada, vale? O sea, non lle dixen ao ChatGPT, vouche meter isto. Entón, non sei o que vai facer, así que José Ramón espero que funcione ben. Vamos pensar que está lendo o documento. Aí o tedes. O sea, estás extraendo o texto literalmente da imaxe. Se agora eu, por calquera motivo, non tuvera este texto no ordenador e quixese modificalo, o único que teria que facer cando remate é aquí abaixo copiar e xa o podo levar po Word. O sea, a mí me parece unha locura todo isto, vale? Xa digo, hai máis recursos aquí que podes probar. Tamén vos digo outra cousa que dicía ao principio xa un avance. Eu estou probando todo o que probei agora, seguramente se vos facedelo coa versión gratuita de ChatGPT, vai chegar un momento que vos diga necesitas a versión Plus. Que ten de bon? Que é un tempo de sanción, digamos, sen poder usar o ChatGPT, pero dali a unhas horas xa podes volver a usalo. Vale. Entón, bueno, ahora vamos con lo mío. Vámonos ir... que vos parece? Empezamos polo asesor de permutas, que é un prazo que aínda ven no futuro e tal, vale? Entón vamos a este das permutas. A ver, aquí sí que quero que colaboredes un pouco vos tamén. Decideme unha dúbida. Imos empezar cas habituais, vale? Tampouco me señades aquí rebuscaos, vale? Pero unha dúbida que se pode ter sobre as permutas. Mentre mas poñedes aí, pois eu vou escribindo xa algunha. Unha dúbida sobre permutas, pois, bueno, eu penso que unha pregunta bastante habitual é cal é o prazo para permutar, non? Así que cal é o prazo para permutar? A ver que contesta. Os
prazos para solicitar unha permuta provisional de prazas docentes en Galicia depende da data de publicación da resolución da adxudicación definitiva dos destinos provisionais. Ata aí está ben, na página web, perfecto. Se a resolución se publica antes do 15 de agosto, podese presentar a solicitude de 10 días seguintes á publicación de resolución, perfecto. Tes tamén un segundo prazo de 4 días hábiles a partir do 1 de setembro, perfecto. Se a resolución se publica o 15 de agosto ou despois, o prazo é de 4 días hábiles, tamén perfecto, que pase que agora non funciona así porque sae antes do 15. Para o personal non obrigado a participar no concurso de adxudicación de destinos provisionais, o prazo é do 15 ao 31 de xullo. E despois abaixo aparece ese aviso que vos dicía antes. Se tes algunha outra dúbida ou toparas algún posible erro nesta información, por favor, contacta co correo docente@profesoradogalicia.com. Estou aquí para axudar e sempre en continua aprendizaxe. Vou copiar esa pregunta que fai na Lagoa de pode permutar un interino cun definitivo. A ver que nos contesta aquí este bicho. Sí, é posible realizar unha permuta entre un docente interino e un docente con destino infinitivo. Non hai ninguna restricción neste sentido, polo que un interino pode permutar con definitivo, unha sustituta cunha docente en expectativa, etc. As permutas deben cumprir os requisitos establecidos como pertencer ao mesmo corpo ou especialidade. A min me parece unha locura isto. Podelle preguntar incluso, pódese permutar con comisión? Non é posible permutar con docente que teña unha comisión de servizo nin se ti mesma tes unha comisión de servizo. Este é un dos requisitos que se establecen claramente para poder realizar unha permuta. Como me fala moitos requisitos, pois voulle preguntar logo cales son os requisitos. Os requisitos para solicitar unha permuta profesional de prazas son pertencer ao mesmo corpo. Bueno, xa vedes, está contestando perfectamente. A ver, outra pregunta que me di aí na Lagoa, pódese facer definitiva unha permuta? Vale, mira, esta voulle facer, pero ti ten en conta que o esperable é que conteste mal, porque isto se te fixas é asesor de permutas provisionais, xa o fixen adrede, de permutas provisionais, non definitivas, é dicir, non está entrenado nin ten coñecementos de permutas definitivas, vale? Eu voulle facer igual a permuta, o lóxico é que diga que non, pero, a ver que dice, non sei, a ver, o lóxico é que diga que non, a ver, efectivamente, non, as permutas provisionais, claro, porque é de permutas provisionais. Entón diche que non se poden... El contesta ben en función do seu coñecemento. É dicir, as permutas provisionais non se poden converter en definitivas. As permutas provisionais teñen unha vixencia ata o remate do curso académico, aínda que se poden solicitar prórrogas para os cursos seguintes. Vale? Entón, claro, ten en conta que é de permutas provisionais. Podo facer tamén, seguramente o faga, asesor de permutas... facería asesora de permutas definitivas. Poderíase facer tamén, vale? Vou probar agora outro. Vamos probar este do acordo de interinos, que supoño que deste igual participa alguén máis xente facendo algunha pregunta. A ver, por favor, facedeme algunha pregunta para axudarme un pouco, home. Algunha pregunta do acordo de interinos. A ver, unha pregunta mítica do acordo de interinos. Cal pode ser? Mira, voulle facer unha que saiu hoxe que vin hoxe ou onte no Discord, que era se estando de baixa se pode ir á oposición. Iso está recollido aquí. Entón, este chisme, se lle pregunto, debería saber que estando de baixa non é obrigatorio ir á oposición, así que voulle preguntar. Además vou poñer así, hola, estou de baixa e teño a oposición o 22 de xuño. Voullo complicar, o 22 de xuño. Se continuo de baixa, teño obriga de ir á oposición. A ver. Segundo o documento, tes a obriga de presentar os procedimentos selectivos de ingreso aos corpos docentes convocados pola a non ser que justifiques a túa ausencia por enfermidade no día da presentación ou na realización do exame. Así que, se o día do exame continúas de baixa médica, debes acreditar esta situación para non perder os teus dereitos. Sin comentarios. Sin comentarios, Iso tes que irlle metendo os datos novos ou xa os comproba na rede. Rollo para o ano que ven tería que configuralo. A ver, ten a capacidade de buscar na rede, pero eu desde logo non deixaría que, por exemplo, se houvese un cambio no acordo de interinos, eu o que faría sería meterlle os cambios e entrenalo neses cambios.
Vale, non deixaría que... Non, prefiro entrenalo eu, sabes? Ainda que tenga a capacidade de buscar na rede. Vale. Pode reducir por concellos por outro contrato de traballo. Carallo, Olga. Pouco piala, pero esa é complicada, Pode tal, porque nesa... A ver, Olga di iso porque o de reducir por concellos por contrato de traballo ten a súa complicación, porque non é... Eu teño visto anos que non deixaban, en cambio sí que cando fas a restricción é un dos motivos que che aparecen para restringir, entón é un pouco complexo, pero bueno, vou preguntar, que non perdonaba. Porque, a ver, hai que dicir tamén, isto é algo que está entrenado, pode ter erros, por eso poño a mensaxe esa final de que me avisades se hai erros. Vale, entón pode que faiga esta pregunta e que responda a saber Dios o que. A ver, aquí di, sí, o persoal docente interino e sustituto pode solicitar non ser chamado para as prazas que lle correspondan por un período máximo improrrogable de 3 cursos académicos, sempre que xustifique ter un contrato de traballo ou prestar servizos noutro posto do sector público ou desenvolver un traballo por conta propia. Esta situación debe ser acreditada mediante alta no réxime especial de traballadores por conta propia ou autónomos durante un período mínimo de 6 anos. Pois xa biches, Olga. Responde o que en teoría sí que estaría ben, porque xa digo, cando restringes aparece esa opción. Se estando de cargo directivo podes facer unha permuta provisional. Vale, pero... Pregúntolle. Home, eu entendo que si eu. Volvo ao asesor de permutas. Eu quería preguntar no das permutas, estando de cargo directivo podes facer unha permuta provisional. Hostia, aquí di que non é posible realizar unha permuta provisional se estás desempeñando un cargo directivo. A normativa provisional para que está en comisión de servicios. A normativa non permite as permutas provisionais para o personal que está en comisión de servicios. E os cargos directivos están incluídos dentro deste tipo de comisión. Bueno, xa esa dirección. Bueno, estou flipando un poquito con esta resposta. Porque a mí nunca naide me preguntou se, por exemplo, un director en comisión de servicios podería permutar. Entendo que non. A esa resposta chega ben. Vale, o que pasa que, claro, igual habería que aclararlle que cargo directivo. Sabes? O sea, habería que dicirlle, mira, eu son director. É dicir, isto tamén, vos tendo en conta que canto máis datos dedes vos na pregunta, mellor vai responder. Vale, pensade que é como unha persoa que estás conversando. Vale, entón, canto máis dato teña, pois mellor vai responder. Vale. Bueno, non me resisto a probar o de oposicións. Vale. O de oposicións... O de oposición... Bueno, vamos ver como funciona. Vale. Decídeme, hai alguén que lle poña bicidirección. A ver, poño bicidirección. Pero xa che digo, ese entrenamiento concreto non o ten, pero poñémoslle vicedirectora. A ver. Son vicedirectora dun centro. Podo permutar. Ves, pasa o mesmo de antes. Porque entende que o ser vicedirección estás en comisión de servizos. Pero isto, mira, vouno facer aquí diante vosa para que vexades como se fai. Sería ir aquí e dicirlle, explicarlle aquí, dos membros do equipo directivo, só o director ou directora pode estar en comisión. Vicedirector, secretario, xefe de estudos, etc. non están nunca, relativamente, en comisión. Entón nada, daría que actualizar. Voulle repetir a pregunta. Pode ser que tarden a actualizar, pero bueno, arriscamos a ver se xa...
Sabes? Porque é como a todo, necesita masticar o coñecemento. Pero, bueno, eu pregúntolle. Son director dun centro. Podo permutar? Non, se és director dun centro non podes permutar o teu posto. Segundo a normativa vixente, o persoal que desempeña o seu posto en réxime de comisión, como é o caso do director ou directora dun centro educativo, non pode acceder ás permutas provisionais. Vale, se son xefe de estudos, xa é o mesmo, necesita tempo para procesar. Di os restos. Non, se é xefe de estudo tampouco podes perguntar. Segundo a normativa, só o director, O resto dos membros do equipo directivo como non están nunca en comisión de servicios e, por tanto, non poden acceder que lle dinlle logo mala instrucción. Bueno, vedes que se pode modificar, non? Isto foi culpa miña que lle di mala instrucción, vale? Pero sería cuestión de darlle a ben. O que vou facer é borrala, vale? Para que non me dea problemas. Entón borrámola, vale. Vou ao das opos. Hai por aquí algún opositor ou opositora? Algún opositor ou opositora? Por favor, please. Home, non me digades que hoxe non hai ningún opositor ou opositora. Ou quedeime solo eu aquí falando de inteligencia artificial. Vale, Javier, hola Javier. Vale, pois decídeme a vosa especialidade. Hola, Ana Veloz. Decídeme a vosa especialidade. Xeografía e Historia, vale. A de Xeografía e Historia. Sabes onde é? Latín. Vale, pregúntolle por todas, non vos preocupedes. Sabes onde son as oposicións de Xeografía e Historia, Rebeca? Pónolo aí. Poñédeme onde son as de Xeografía e Historia, as de Informática, as de Latín. En Santiago, vale. Vamos a preguntar aquí ao amigo. Onde son as oposicións de Xeografía e Historia? Bueno. As oposicións de Xeografía e Historia para 2000... Non me dixeches o centro, pero aquí di que son en Santiago de Compostela. Os centros son Oíes de Sara e Oíes de Fontiñas. É correcto? Sí, xa pos aí. No Sara e en Fontiñas. Vale, sabes as prazas que hai de Xeografía e Historia, Rebeca? ¿26? Pois non sei. 29? Aquí di que para Xeografía e Historia hai un total de 29 disponibles. Están distribuídas, 2 para quen da discapacidade e 27 quen da libre. Bueno, pois entón está ben. Prazas, tribunais e composición dos mesmos. Cantos tribunais hai de Xeografía e Historia? Para a especialidade de Xeografía e Historia hai 8 tribunais. Poden ser 8 tribunais, claro, non teño para comprobalo. Pero se o sabedes vos. Segundo isto, hai 8 tribunais para Xeografía e Historia. Os membros dos tribunais, hostia, sodes cabros, coñeces os membros dos tribunais de Xeografía e Historia? Bueno, eu penso que aquí igual me responde un vocal, unha presidencia, o sea, 4 vogais, unha presidencia, xa verás. Xa verás. Di que está buscando. Hostia puta. Ai. Bueno, aquí saltou do Tribunal 5 ao 8, non sei moi ben por qué, pero, bueno, respondeu directamente. Non sei se alguén pode comprobar se son estes os membros de verdad. Supoño que sí. Tribunal 1, 2, 4, 5, 8. Non sei por que saltou o resto. Voulle preguntar. E logo o Tribunal 7...
7 de Xeografía e Historia. Aí o tedes, o Tribunal 7 está composto por tal. Di aí que Javier que é polo límite, claro, igual hai límite de resposta. Pero bueno, voulle facer unha máis chunga que teño curiosidade. Canto puntúan os cursos? Porque claro, aquí se lle pregunto así só canto puntúan os cursos, dadevos conta que hai cursos po acceso á inspección, hai cursos po acceso a 2 a 1, hai cursos po acceso libre, e todos puntúan distinto ou polo menos con topes distintos. Vamos a ver que dice. Canto puntúan os cursos? E pois pregunto iso que me dicedes aí dos temas que caerán no sorteo, a ver que di. Os cursos de formación puntúan no acceso ao corpo de... Ui, ves, aquí xa, por exemplo, non está contestando ben, porque me contesta estos son os de A2 a 1. Voulle preguntar, se me presento por libre? Por libre? Bueno, que tampouco sei se vai saber o que é presentarse por libre, claro, porque aquí xa o dicía antes, hai que usar terminoloxía e dar máis detalles, porque senón, nada, sigue dando o mesmo erro, pero... Ui. Canto puntúan os cursos de formación? Vedes, e agora sí que o dá ben. Os cursos de formación puntúan en función da súa duración característica segundo o baremo de valoración de méritos por acceso docentes do subgrupo A1 puntuarase tal, eso está ben. Estes cursos tal. Despois di, no sistema xeral de ingresos, os cursos barémanse 0,1 por cada 10 horas. Claro, el vai lendo o que pode, home. Pregúntalle se hai 74 temas, cantos debería levar... Eu pregunto, home, a ver. Tampouco sei se sabe as bolas que caen, nin hostias. Fórmula das probabilidades. Ui, aquí a mí xa me perdo, Javier, está me dando aquí para que faiga aquí matemáticas e eu, madre mía. Madre da Virgen. Bueno, mira, aquí xa está. 10 temas preparados, tes o 50% de posibilidade. Bueno, supoño que estará calculando que sabe máis dunha bola, non? Porque senón 20 ou 75, 30 ou 90, 40 ou 95. Para ter unha probabilidade alta de que un dos temas que levas preparados saia no sorteo, deberías levar preparados alrededor de 30 ou 40 temas. Lembrade que esta é unha estimación e a preparación de máis temas aumenta a vosa confianza e probabilidade de éxito. Bueno, eu flipo con algunha resposta. Voulle preguntar que temas van caer en Xeografía e Historia. Non creo que os saiba, A ver que responde. Non hai forma de saber con certeza que temas caerán no exame de oposicións de Xeografía e Historia, xa que os temas son seleccionados ao chou no momento da proba. O que podes facer é preparar unha boa cantidade de temas para aumentar as túas probabilidades de éxito. Para ter unha idea máis clara sobre os temas que debes estudar, recomendaríache revisar os temarios oficiais e as últimas convocatorias, así como os temas que caeron en anos anteriores. Podes consultar estes recursos en profesoradogalicia.com, na sección de legislación e no menú de oposicións, para acceder ao temario de exames de anos anteriores. Toma ya. Sabe os temas que caeron en anos anteriores? Non creo, No, eu non lle metín ese coñecemento, polo menos, pero eu pregúntolle. Que temas caeron en anos anteriores? Non creo, joder, é imposible. Igual inventa. Eu teño configurado para que non invente, pero igual inventa igual. Os temas que caerán... A ver. Os temas que caerán nas oposicións de Xeografía e Historia non se poden predicir con certeza, pero podemos mirar os que caeron en anos anteriores para ter unha idea. Segundo a documentación disponible, que non sei cal será, a prova práctica de Xeografía e Historia inclúe as seguintes partes.
confección e interpretación de mapas históricos e geográficos, comentario de textos históricos, elaboración e comentarios de gráficos e diagramas, comentario de obras de arte. Aínda que non se especifican os temas exatos de anos anteriores, os exercicios prácticos suxiren que é importante ter un bo manexo de habilidades como a interpretación de mapas e gráficos, patatín, patatán. É dicir, non che dá a resposta porque non ten ese coñecemento e dixenlle que non inventara. Entón, por iso fai isto. Bueno, teño que probar tamén o asesor do CADP, porque o CADP ven aí, entón espero que algo me axude a mí no meu traballo co CADP. Bueno, que lle preguntamos ao do CADP? Cando é o prazo? Cando é o prazo do CADP? Unha das preguntas máis feitas últimamente. Prazo de participación adoita ser a finais de xuño a principios de xullo, parece eu, Para máis información detallada sobre prazos específicos, recomendo que consultes a convocatoria publicada na web da Consellería de Educación. Que máis lle preguntamos ao do CADP? Onde se participa no CADP? A participación faz a través da sede electrónica. Hostia, aí vai dicir eu, non, isto está mal, pero é que está ben. Debes cubrir a solicitude na web eduxunta.es/CADP e presentalo no registro telemático utilizando chave 365 certificado digital ou DNI electrónico. E como vedes, busca en internet porque isto lévate directamente á página web do CADP. Acojonante. A reunión das comisións vai ser o día 20, así que cando pase seguramente virá o CADP. Pois sí, seguramente. E sin inteligencia artificial contestaches. Que máis lle pode preguntar? Podo renunciar... Bueno, isto igual se fai a picha un lío, voulle complicar. A ver, podo renunciar por ampliación de estudos de... Además voulle poñer EOI. Non se pode renunciar ao CADP por ampliación de estudos en escolas oficiais de idiomas EOI. E de FP non, tampouco, joder. Pregunta Javier, como funciona a conciliación por motivos de saúde respecto ao CADP? Ese igual lle había que facer ao futuro que algún día crearei asesor de comisións de servizo. Pero voulle facer, a ver. A conciliación por motivos de saúde no CADP permite ao persoal docente solicitar unha comisión de servizos debido a problemas de saúde propios ou dun familiar en primeiro grau e excepcionalmente en segundo grau. Aquí tes como funciona o proceso. A solicitude faise a través da web do CADP na segunda quincena de abril ou no prazo de 10 días despois da publicación da resolución definitiva do concurso de traslados. Se existen causas sobrevividas tamén se pode solicitar noutros prazos. Isto de onde coño saca? Documentación. Debes proporcionar a documentación médica que justifica a necesidade da Comisión de Servizos por motivos de saúde. Adxudicación. A adxudicación de destinos profesionais por razóns de saúde realizarase priorizando estas solicitudes antes das solicitudes ordinarias. Se non se atopa unha praza acorde coa súa solicitude de saúde, considérase a solicitude ordinaria que tamén debe presentarse. Participación. O persoal que solicita unha comisión de servizos por motivos de saúde tamén está obrigado a presentar unha solicitude ordinaria de destinos provisionais. Se non o ten destino pola comisión de servizos, considérase as peticións formuladas na solicitude ordinaria. Bueno, aquí falta algún matiz, como que se tes definitivo non, pero... A adxudicación de oficio. Se non se presenta a solicitude ordinaria ou non se ten un destino a través dela, a administración elaborará unha solicitude para a adxudicación de destino de oficio. Deixoume flipado o primeiro párrafo dos 10 días despois da resolución definitiva do CXT, porque sabes isto. Bueno. Bueno, estes son os recursos de inteligencia artificial que hai en docencia.gal e que non vou probar máis porque xa estou cansado, pero que vos animo a que trebelledes aí neles e se vedes algún erro, pois que avisedes. Vou probar tamén este de linguaxe inclusiva para finalizar. Vou buscar un texto que sexa, a ver, vou venir texto, ejemplo, lenguaje sexista. Non sei saber algo desto por aí. Bueno, claro, non me dá... Bueno, non teño hora, estou cansado, non me apetece buscar un texto
Non me apetece buscar un texto que non me aparece rápido aquí, que non sei como buscar. Como pode buscar un texto? Texto, ejemplo, lenguaje sexista. Un artigo de la región. Que cabrón. Vou ver un artigo de la región, a ver. O que pasa que aquí tampouco hai... Que va, tiña que ser un texto... xa sei. Seguramente un texto administrativo. Seguramente. Vou buscar texto administrativo sexista. Nada, todo debe estar todo xa moi ben, que non hai... Bueno, se tedes un texto que saibades que se queredes pasar o filtro ese para que vos elimine a linguaxe non sexista, vai non facer. E podo buscar joder, en docencia, coño, que seguro que algún teño dese tipo. Parece o parvo. Vamos a ver. Este dos trámites, a ver. Pois non, hasta neste non hai moita... A ver. Bueno, probádelo vos, vale, que non apetece buscar o texto. Bueno, supoño que como non estou falando do que habitualmente falo, xa non haberá moita xente, pero bueno, os que estades aí, que vos pareceu primeiro docentia, poñéndome por aí algo, que vos pareceu docentia e que vos pareceu a IA aplicada ao ensino, porfa. E con isto, pois, xa imos marchando. Con isto, pois, xa imos marchando. Moi boa impresión. Bueno, pois, ojalá vos causara boa impresión, sobre todo o de docencia. Xa digo, que vos unades a él, que escribades, aínda que sexa puntualmente, se queredes, claro. E o de inteligencia artificial, a ver, é algo que está empezando, eu son consciente de que aínda ten moito que mellorar, pero tamén estou convencido de que o fará. E, bueno, algún recursiño así pequeno, pois xa se pode ir facendo. Xa estou pensando noutro recurso que seguramente vai ser moi útil, que sexa cando saia o novo baremo do CXT, vou facer un GPT que nos resolva as preguntas sobre o baremo do CXT. É que está clarísimo, vamos. Di Rebeca que ten os seus reparos ca IA, pero a verdade é que é unha ferramenta moi útil. Si, é o que dicía ao principio, é dicir, é unha ferramenta que sacándolle partido e usándoa para usos, non sei como dicilo, para utilidades, para cousas que sexan útiles, pois vai estar moi ben. Que se pode usar para cousas que van a estar mal, pois tamén, pero bueno, eso xa existiu de sempre. É dicir, Google para buscar existiu de sempre. E o que vos digo, por exemplo, é que eu a día de hoxe xa me acostumbrei a non usar Google. Xa non uso Google para nada. O sea, teño a aplicación de ChatGPT no móvil e busco todo en ChatGPT. Que xa non uso Google. É que xa non uso. Entón, eu non sei se isto pode ser hasta logo o Google. Porque, claro, Google ten as súas limitacións. Isto, non sei, dixe calquera cousa sabe. A ver, eu aquí falei dos meus GPTs, vale, cando digo de buscar como se fose un Google non me poño a buscar nun GPT meu, poñome no chat GPT general. Entón, eu que sei, por exemplo, mirade, hasta chorradas como a esta, que os vou ensinar agora, esta imaxe, por exemplo, está creado con inteligencia artificial. Eu quería buscar aquí unha imaxe para ilustrar, para acompañar a publicación das instruccións de inicio de curso. As opcións que tiña, ou que facía antes, era ir a Canva, buscaba en Canva, ao final, como vedes, acababa usando sempre a mesma imaxe para as mesmas cousas, pero ahora dixenlle, por exemplo, estes son unhas instruccións, pois faime unha imaxe con moitos documentos. E fíxeme esa imaxe e publiquei no así.
O que agora me levou co ChatGPT 30 segundos, con Canva levaríame un cacho, porque é entrar, buscar a imaxe, identificarme no Canva que tal. Non sei, a min saben de usar ben. É unha, a ver, ChatGPT é inteligencia artificial, pero ten aplicación. Ten unha aplicación no teléfono móvil que podes descargar na tenda de aplicacións, igual que descargas WhatsApp, Telegram, Discord, Twitch. Pois tes unha que é ChatGPT. Vale. Eso sí, tampouco estou aquí actuando como comercial de ChatGPT, porque moitas persoas vai pasar como a min. Se empezades a investigar e ides ver as posibilidades que dá ChatGPT, igual vos pasa como a min e acabades pagando por usar ChatGPT, vale? Eu estou pagando e non me arrepinto nada, porque, por exemplo, isto de xeración de imaxes co ChatGPT normal non o podes facer. Pero, bueno, co ChatGPT normal podes consultar os ChatGPTs que vos acabo de ensinar aquí, podes usar a inteligencia artificial e buscar cousas. Problema que ten un límite e a partir dese límite pasa a usar un ChatGPT que é unha versión anterior e non che deixa usar os ChatGPTs que fai a xente. Pero bueno. Crea imaxe a través de contido na rede. No caso de imaxes poden ser artistas que non deran consentimento, pero usase igual. Pois, a ver, eu non sei exactamente como funciona, pero eu creo que non usa, o sea, crea imaxes. Sabes? Non creo que colla imaxes de internet, Sabes? O que esta imaxe está feita con un GPT, como os que fixen eu, só que é de crear imaxes a través do que tú lle escribes, pero non sei hasta que punto. De feito, para non meterse en líos de dereitos de autor, mira, podo volo ensinar en docencia, porque algunha imaxe de docencia fixena con a inteligencia artificial. Mira, esta, por exemplo, aquí, se te fixas, os nomes son cousas rarísimas, e é precisamente polos dereitos de autor, para que non poidas usar quen lle pide, que non poidamos pedirlle, por exemplo, Coca-Cola, porque tú dices, fai unha imaxe cun logo de Coca-Cola e igual che pon Cala-Cola-Coca, entendes? Sí, a ver, eu aí xa, Rebeca, eu aí xa me perdo, eu tampouco, tú date conta, isto está empezando e eu estou ainda empezando máis, sabes? O sea, non teño... O sea, chamoume a atención isto, sabes? Que eu, por exemplo, para que me fixese este logo do... Cal foi? Teño aquí unha imaxe que sí que pon... Penso que pon CADP, pode ser? No. Esta do acordo de interinos, que pon interina, non veixas as voltas que lle tuven que dar para que me acabara poñendo interina, porque non me poñía nin a palabra interina, que mira tú que copyright era. Entón... Sí, efectivamente, é coller imaxes sin ver as licencias, claro. Canta xente... Home, eu penso que é máis probable que teña, por exemplo, esta imaxe, esta, ou esta, collinas de Canva. Eu que sei se isto ten dereitos de autor ou non. En cambio, sei que esta que me fixo a inteligencia artificial, mirade como mola, do maltrato dos algoritmos ao galego, este son eu, supostamente. Por certo, o vídeo famoso este que me queixei, creo que me queixei aquí un día diso, de que tiña un vídeo de 8 segundos de merda en castelán, o único vídeo que teño na miña canle de Instagram, en casi todas as miñas redes sociais, que dura 8 segundos en castelán, no momento no que vin falar aquí, creo que iba como sobre 150.000 reproducións, unha cousa así. Bueno, pois a día de hoxe van as reproducións ten máis que a miña canle de YouTube toda. Vai chegando a 1.300.000 reproducións. É acojonante o maltrato do algoritmo galego. Pero bueno, teño que... Por exemplo, aí a de Microsoft, bueno, aí xa me perdo. Eu collín a de ChatGPT porque é a primeira que coñecín, sinceramente. Bueno, pois nada, emplázovos ao próximo directo, que será seguramente sobre FP. Vexo que hai xente por aí. Vou ter un directo, xa vos podo confirmar, cunha especialista en FP que nos vai falar do que se aveciña na FP.
E nada, con isto voume porque estou moi cansado, estou quedándome sen voz. Espero ver algunha colaboración dos que vistes este vídeo en Docencia. Faríame moita ilusión que alguén se anime a colaborar con este proxecto colectivo, que vou dicir finalmente que é o primeiro xornal colaborativo de ensino en galego. Espero que vos animedes a colaborar, vale? E que me dedes a min moito traballo, vale?